pode ser un CD-key. Benvido ao mundo. No, eso non lo instalé. Moi boa tarde, vamos dar comezo á Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural, convocada para hoxe, día 20 de xuño, a 6 da tarde. Primeiro punto do día, acta anterior, algunha cousa que resaltar? Dámola por aprobada entonces. Segundo punto do día, moción do Grupo Popular para a modificación dos criterios de concesión das novas autorizacións para a plantación e ampliación de viñedos. Supoño que xa lerían todos o desenrolo da propia moción, polo cal paso a ler os acordos que llevamos a someter a información. Instar ao Ministerio de Agricultura como administración responsable da concesión de autorizacións a modificar de xeito urxente o Real Decreto 772/2017 de 28 de xullo, recollendo nos criterios de admisión de solicitudes a especificidade do sector na provincia de Ourense, que tamén concurre en Galicia. Instar a Xunta de Galicia como administración responsable da tramitación e supervisión das solicitudes a estudar de xeito urxente as medidas necesarias que permitan adaptar os criterios de concesión de novas plantacións á realidade do sector na provincia de Ourense, que tamén é de Galicia. Instar a Xunta de Galicia, en colaboración coa Diputación Provincial de Ourense e os consellos reguladores de denominación de orixe do viño, a poñer en marcha un plan de formación que permita acreditar a viticultores e adegueiros a capacidade e competencia profesionais recollidas no artigo 8 do Real Decreto 772/2017 de 28 de xullo. Sen máis, algunha intervención? Vicente. Vamos a ver, esta é unha normativa europea do ano 2013, por o que se entende, non? Sí. Esta normativa pódese modificar, o Ministerio podía modificar ou non? Eu non sei que non sei. A normativa europea non son legislador. máis que Europa. O que non sei se é unha directiva ou un regulamento. É un regulamento. Pode ser un regulamento de unha norma de aplicación directa. É a norma de maior rango do dereito comunitario. É dicir, é unha norma aprobada que a mes se aplica directamente e que ten prevalencia sobre calquera norma estatal dos... É que entonces non sei a que ven a moción porque, por dos motivos. Primeiro era que fai moi pouquiño, naquele momento estaba gobernando o Partido Popular, non sei como non se lle ocurriu antes de que non tramitaran isto, e agora, pois se como dito o secretario non se pode modificar, pareceme un pouco de demagogia a moción esta. Bueno, eu non sei se vostede mo vai a creer ou non pasa nada, pero esta moción nós xa anunciamos que se iba a presentar antes de que houbera incluso o cambio de goberno. Quer dicir, a nós dábanos igual que estuvera ao frente do goberno da nación, sexa Pedro Sánchez, sexa Mariano Rajoy, a nós o que non move os intereses dos cidadáns dos habitantes da provincia de Ourense e dos galegos. Entonces, creo que isto, máis alá do que sexa política partidista, creo que é interesante e creo que é demandado incluso no sector vitivinícola. Entonces, máis alá das aplicacións do regulamento, nós como vamos a instar ao propio Ministerio de Agricultura. A ver, si o que pasa é que quería facer unha precisión, porque antes o que se me preguntou era se unha normativa europea podía modificar o goberno español. A resposta é que non, claro. Pero lendo ahora, o que vexo é que hai dunha banda un regulamento comunitario, que é o 1308/2013, que establece un sistema de xestión de plantacións de viñedo, e despois hai un Real Decreto que entendo que será unha norma de desenvolvemento, é dicir, o que entendo que o Regulamento Europeo establecerá unha normativa xeral para os 27 Estados membros e que logo esa normativa se concretará a través dun Real Decreto que aí sí que haberá un marxe, non sei en que termos, non? Ese Real Decreto último... A moción é modificar o Real Decreto 772/2017. É que ese Real Decreto é o que realmente... É posible que dentro deu problema para... o Regulamento Europeo quepan distintas opcións, e o que se pida é eso. Digo... Según, eu desto non... Pero, bueno, según dicen que o Real Decreto realmente para outras denominacións de orixe no resto do país, como pode ser na Rioxa, pois que sí que era útil, pero ao facelo, ao ver como resultou na realidade, neses sitios foi ben, pero en Galicia, pola realidade que ten o tema dos viñedos, por as propiedades pequenas, en
de adegueiros pequenos, pois é onde se deron conta que aquí era que xa non inaplicable, senón que perjudicial po sector. Por eso nós o reclamamos. Estou de acordo co que está dicindo. Outra cousa é se se pode modificar e depois, no tema político, é a oportunidade política de si non, cuándo e como. Pois agora... Non sei se se debatirá no pleno. Pois, feito debate, algunha apreciación máis? Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Terceiro punto do orde do día, moción de urxencia. Hai unha con respecto á modificación do cadro de tarifas do servicio de estacionamento de vehículos nos terreos anexos ao Hospital Santa María Nai. Señor secretario. Bueno, unha moción urxente co cual primeiro sería votar a urxencia. Justificar, no seu caso, votar a urxencia que procedemos. Polo que se me trasladou a mí o motivo era, digamos, aprobar o antes posible isto para que a medida fora efectiva canto antes, simplemente non. Perfecto. Ese é o motivo de urxencia que se me trasladou a mí cando se me pediu que incluíramos isto no expediente da sesión. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Bueno, pois xa entrando no fondo do asunto da proposta de presidencia, é unha proposta de modificación do contrato de concesión referida a dous elementos, as tarifas xerais e o canon. As tarifas xerais se modifican conforme unha proposta da concesionaria, quedarían, digamos, sen custe a 0 euros os primeiros 30 minutos, a 0,025 euros os seguintes 30 minutos e a 0,020 euros o minuto o resto do tempo, manténdose vixentes, en todo caso, as tarifas especiais xa existentes e que se aprobaran en 2015. Lóxicamente, esta reducción tarifaria comporta, en principio, unhas perdas, unha perda de ingresos potencial para o concesionario, e pediuse unha medida correctora, neste caso a través dunha reducción correlativa do canon. Aí fixéronse uns estudios sobre, partindo dunha magnitude que o valor actualizado neto da concesión, calculouse o ban da concesión coas tarifas actuais e coas tarifas propostas, determinouse a diferencia, axustouse, digamos, cunha reducción de canon e chegouse, digamos, a unha proposta final, con esa reducción do canon a 26.375 euros, unha reducción de creo que de 22.000 e pico euros ao ano para compensar esa reducción tarifaria. Non ben entendido que un cálculo estimado, porque claro, exactamente non se sabe digamos, o nivel de intensidade dos usuarios no futuro coas novas tarifas é imposible de saber, non se sabe que ocupación vai ter real e, por tanto, non se pode saber exactamente cal vai ser a facturación do parque. E iso que se propón, reducir as tarifas dunha banda e reducir o canon doutra para compensar esa reducción tarifaria. Moitas gracias. Alguna cuestión? Ramiro. Sí, gracias, presidente. Boa tarde outra vez a todos e a todas. Simplemente anunciar que o noso voto xa vai a ser en contra, porque, bueno, no propio pleno desenvolveremos máis os argumentos, explicarei no millor, pero como xa fixemos pública a nosa postura no día de hoxe a través dos medios, pois non anunciar que vou a votar en contra, porque non me parece xa reservar o voto cando xa dicimos claramente cual vai a ser a nosa posición. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Procedemos á votación. Votos a favor desta modificación? Votos en contra? Abstencións? Ignacio, voto se abstiene. Abstención, non? Sí, abstención. Sí. Cuarto punto do día, rogos e preguntas. Algunha pregunta? Armando? Un rogo que, bueno, está condicionado, porque non sei se é así como me dixeron, está condicionado ao feito de que a carretera que hai onde se finaliza o Ponte Novo, a Ponte Nova, que precisamente está estes días de moda por o tema do centenario, que vai hasta Oira, ao parecer, non contrastei o dato,
pero parecerá da Diputación esa carreteira. Bueno, caso de que sexa, hai un pilar do viaducto, que se apoia prácticamente na acera. Entón habilitaron unha especie de corredor así rodeando o pilar ese. Está en mal estado e protestan persoas que se ven obrigadas a pasar en cadeiras de rodas. Entón, bueno, dixéronos, en primeiro lugar, dirixíronse lóxicamente ao Concello, pero alguén no Concello nos dixo, ainda que non tuven tempo de comprobar o dato, como digo, que esa vial era da Diputación. Entón, bueno, caso de que sexa así, pois pedir que se arranxe ese. É un tramo pequeniño de uns 3 ou 4 metros que rodea xustamente o pilar do viaducto e que, sobre todo, afecta as persoas que pasan en cadeiras de rodas. Nada máis, gracias. Tomo nota dise rogo e xa yo paso a vías e obras para que procedan a arranxar o que haxa que arranxar. Non hai máis intervencións, polo tanto, levantamos a sesión.